Xuro ou prometo ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado e exercitar as miñas funcións nos intereses supremo e exclusivo de Galicia e de España. Xerardo Fernández Albor naceu en 1917 en Santiago de Compostela. Intelectual galeguista, aviador e médico cirurxán de prestixio, deu o paso á política como un profesional consagrado para converterse, en 1982, no primeiro presidente da Xunta de Galicia. A súa honesta vocación de servizo aos galegos e o seu talante de político construtivo guiaron os seus pasos como presidente e a Galicia de hoxe, a que el soñaba, puido construírse sobre os cimentos que nos deixou. Así, sen precedentes dos que partir nin medios para acometer unha tarefa ambiciosa, foi quen de dotar a nosa terra dunha estrutura administrativa propia, dun parlamento capaz de pilotar o autogoberno da comunidade e dunha radiotelevisión pensada para dar a coñecer e fomentar o galego, do mesmo xeito que a BBC fai co inglés no Reino Unido. Tras o seu paso pola presidencia da Xunta, como eurodeputado, desenvolveu un papel determinante na reunificación alemana, presidindo a Comisión para a Reunificación no Parlamento Europeo. Hoxe, déixanos o home, perdemos un bo galego. Tras el, queda o seu legado e a doce lembranza da persoa boa que foi. É unha boa persona que loitou pola súa terra, que loitou por Galicia, que loitou por España e que loitou por Europa. Porque eu son galego, español e europeo.